Os turistas xa comezan a buscar refuxio en Galicia e os galegos opinan sobre o seu impacto. O 84% dos enquisados pola Unión de Consumidores cree que hai destinos masificados. En Santiago de Compostela, na Catedral, en Ourense seguramente na zona das Burgas. As Rías Baixas, sobre todo. A Muralla de Lugo. Costa da Morte, tal vez, incluso. E máis do 80% opinan que hai que tomar medidas e ata aportan solucións. Pois si unha festa napoleónica en setembro, como si un encontro de non sei que romano en Lugo en xaneiro. Máis controles, por exemplo nas Islas Cíes. E ademais que é unha zona protegida tan bonita. Sobre todo queremos turismo de calidade. As principais vantaxes, máis traballo, revalorizar o patrimonio e maior oferta de lecer. Creo que a economía crece bastante. Xenera máis traballo, sí, sen dúda. O turismo son xente de outras nacionalidades, de outros sitios, que ao final pois aportan un pouco máis de vivenzas ao noso país. Entre os inconvenientes, a saturación de espazos, danos ao medio natural ou a polución. Pode ser, contaminación pode ser, pero creo que hai máis ventajas que inconvenientes. Que ao mellor asa masificación de xente non podas moverte por determinados sitios, casa ao mellor atascos, pero bueno, todas as cousas boas ten algún detalliño que non é tan bo. E sobre a taxa turística, un 47% das máis de 700 persoas ás que lle preguntaron están de acordo. É o que opinamos dos turistas que xa petan as nosas portas.